É certo que a mobilidade metropolitana na comarca da Coruña pois é problemática, non é complicada, mais nós cremos desde o BNG que non é a única solución ampliar vías. É dicir, non é a única solución ampliar a Avenida da Vedra, non é a única solución ampliar a Ponte Pasaxe. Por que? Porque por moito que ampliemos as vías, ao final, por unha parte, esta ampliación de vías ten un efecto chamada, e por outra parte, a realidade é que non acaba de solucionar o problema, porque nas vías que son xa internas dos concellos da Coruña e de Oleiros non son ampliáveis no mesmo sentido que o son a Ponte Pasaxe ou a Avenida da Vedra e, polo tanto, os engarrafamentos van continuar, non? Nos que cremos desde o BNG que efectivamente está ben ampliar as infraestructuras sempre e cando non se centren única e exclusivamente en ampliar o espazo para o coche. É dicir, se se amplían para dar pois servizos peóns, se se amplían para dar servizo ás bicicletas e se amplían para pois instalar ou implementar carrís BAO que faciliten que os buses, sobre todo, poidan ter unha prioridade na circulación e, polo tanto, que a xente que utiliza o transporte público colectivo teña unha vantaxe a respecto da que utiliza o transporte privado, pois nós cremos que se se fai desde ese punto de vista sería positivo. E, ademais, nós desde o BNG levamos anos demandando que haxa unha mellora no transporte público colectivo, que haxa unha mellora nas liñas interurbanas, que haxa unha mellora nas liñas metropolitanas da Coruña, porque o certo é que non funcionan ben, non teñen uns bons horarios, non teñen unhas boas frecuencias e, polo tanto, a xente non as utiliza todo o que se debería. Evidentemente, levamos demandando, como xa é máis que coñecido, que se implemente un transporte de cercanías por ferrocarril. Levámoslo demandando anos. É unha vergonza que a comarca da Coruña, que é das poucas que en todo o Estado non ten un tren de cercanías, que non o teña. É absolutamente incrível. E desde o BNG levamos anos demandando, tanto no Congreso dos Deputados como tamén pois desde esta propia comarca. E, por último, nós tamén cremos que sería moi importante para conectar a Coruña con Oleiros, pero tamén outros concellos da nosa área de influencia, a implementación do transporte marítimo, para complementar todos estes métodos de transporte. O que non podemos, desde logo, é, en medio dunha crise climática, poñernos a priorizar precisamente o transporte privado. Eu creo que hai que repensar como estamos utilizando os medios de transporte, como estamos utilizando ou movéndonos pola comarca e, desde logo, creo que priorizar o transporte público e, desde logo, reformular as infraestructuras para que se priorice o transporte público e se prioricen medios de transporte brandos é o que hai que facer. E nós, desde o BNG, o que estamos propoñendo na nosa acción institucional en todos os foros, no Congreso dos Deputados, no Parlamento de Galiza e en todos os concellos, facémolo tamén aquí e, desde logo, votaremos a favor desta moción, mais con todos estes matices un pouco de concepción do que é a mobilidade. Nada máis. Vaya, parece que o Partido Popular descubriu agora o que é a lei de dependencia e todas as súas vertentes, as dificultades que xera nas distintas administracións. O que pasa que aquí, particularmente nesta moción, preocúpase só polo que lle pasa á Xunta de Galiza e polo que poida padecer a Xunta de Galiza pola modificación que se quere facer desde o Goberno do Estado. E, desde a Xunta de Galiza, casualmente, case non se preocupa prácticamente nada do que están a pasar os concellos e como as están a pasar para poder efectivamente xestionar o servizo de axuda no fogar, que a dependencia, evidentemente, é algo moito máis amplo, non só é o servizo de axuda no fogar. É curioso que vostedes descubran agora
o Mediterráneo e que nos queiran, non sei, facer parvos os demais con segundo que demandas, non? Porque, claro, agora acórdanse vostedes da demanda ao Goberno do Estado da débeda pola falta de financiamento, non? Da Lei de Dependencia. Claro, a ver, é que non sei se a vostedes lles falla a memoria ou efectivamente nos queren facer parvos, porque a realidade é que houve aí uns aniños, que non sei se lle soa quen puido estar gobernando no Estado, non? Uns aniños nos que se deixou en suspenso precisamente o financiamento ás comunidades autónomas por parte do Goberno do Estado na Lei de Dependencia. E foron así como os anos entre 2012 e 2015. Non sei quen gobernaría no Estado naquela altura. Non, eu xuraría que estaba gobernando o Partido Popular. Efectivamente, esa débeda da que vostedes falan agora e que danse golpes no peito pola xeración desa débeda, resulta que os principais responsáveis da xeración desa débeda son vostedes e o propio Partido Popular a través das súas medidas, das decisións que tomou no Goberno do Estado. E foron decisións que non só afectaron as comunidades autónomas con esta suspensión dos concertos coas comunidades, é que tamén recortaron en dereitos e en servizos, ou sexa que afectou directamente ás persoas cuidadoras, fundamentalmente mulleres, e afectou, por suposto, tamén ás persoas dependentes, non? Pero, claro, vostedes, como sempre, centran o tiro no Goberno do Estado e esquecen o que son as súas propias competencias e o que teñen que facer vostedes en materia de dependencia. Podemos falar do prezo hora, podemos falar da precariedade laboral en que traballan as persoas en dependencia e podemos falar tamén das propias persoas que están en situación de dependencia, non? Porque, claro, como se fan as valoracións? Canto se tarda en facer as valoracións? Cantas persoas están sen unha praza nunha residencia pública? Canto se tarda de media en tramitar a dependencia? É que en Galiza estamos en 387 días de media para tramitar a dependencia. Cantas persoas morreron entre 2017 e 2023 agardando a que se lles valorase? 6.500, das cales 5.700 tiñan xa os dereitos recoñecidos. Está moi ben que descubran vostedes agora a atención á dependencia, pero estaría bastante mellor que tomasen decisións para corrixir todos os déficits que teñen na súa propia xestión. Pero estamos falando de dereitos a persoas que están nunha situación de vulnerabilidade importantísima. Non direi extrema, pero, desde logo, importantísima. E, ao final, o problema é que vai no lombo das familias ou vai no lombo dos concellos atender estas situacións e vostedes, desde a Xunta de Galiza, se lavan as mans, non? Desde logo, está ben que descubran vostedes todo isto, pero póñanse as pilas para solucionar o que lles corresponde no ámbito das súas competencias. Nós estamos de acordo, efectivamente, en que se recoñeza esa débeda e que se cumpra con Galiza con esa débeda, pero a verdade é que nos sorprende, como dicía ao comezo, que vostedes a descubran agora, porque en sucesivos debates do Estado da Nación no Parlamento de Galiza vostedes votaron en contra de recoñecer esa débeda e de exixirlle ao Goberno de Mariano Rajoy que, de alguma maneira, nos pagase o que nos debía. Entón, bueno, está ben que se acorden vostedes todos de todo isto, pero a realidade é que ata agora non foi así. Sobre a administración local, bueno, que lles vou contar a vostedes? Que a metade son alcaldes e están sufrindo efectivamente a falta de financiamento, pero a Xunta de Galiza tampouco está cumprindo cos concellos e ten os concellos afogados e agora mesmo están vostedes facendo modificacións que van afogar aínda máis os concellos e hai que poñer unha solución. Desde logo hai que darlle toda unha volta ao financiamento da Lei de Dependencia. Pero vostedes tamén deberían de darlle unha volta ás súas políticas de atención ás persoas dependentes. Nada máis. Fala das accións por parte da Xunta de Galiza, o deputado,
fala dos 6 meses de prazo para a valoración, pero miren, iso xa estaba na lei. É que vostedes están repetindo algo que xa estaba na lei, o que pasa é que non se cumpría. E vostedes agora pretenden facelo cumprir cunhas valoracións, primeiro, sin aumentar o persoal, porque hai unha falla de persoal absoluta para realizar as valoracións. E segundo, estánse facendo valoracións por teléfono. Como se pode valorar a dependencia por teléfono? Como se pode chamar por teléfono a unha persoa que ten unha afasia frontotemporal para saber en que estado está? Ten algún sentido? O que pasa é que vostedes o que queren é un titular para dicir que xa avanzaron non sei canto, recurtaron non sei canto a listaxe da garda en valoración á dependencia. Pero a realidade é que vostedes non están dotando de máis persoal a isto, nin están mellorando as condicións nas que están prestando servizo os concellos. Non están intentando maquillar, iso sí, vostedes, maquillar todo isto. Nos, desde logo, cremos que a respecto da moción hai cousas dos puntos e dos acordos que son perfectamente demandables ao Goberno do Estado. Nós xa o temos demandado cando gobernaba Mariano Rajoy, pero tamén cando gobernaba o Partido Socialista. Non temos absolutamente ningún problema desde o BNG en ser exixentes co Goberno do Estado. Despois hai cuestións que, claro, son moi inconcretas. Vostedes falan de atender as demandas que xa fixo a Comunidade Autónoma de Galiza, pero claro, non sabemos que demandas concretas son a respecto do anteproxecto de lei. Entón, claro, é moi difícil votar a favor dunhas demandas que non se coñecen, non? Entón, bueno, digamos que no espírito da moción de demandar que se nos pague a débeda, sí, o espírito da moción de que o Estado cumpra con ese compromiso de financiar o 50% e a Xunta outro 50%, totalmente de acordo. O que pasa que, bueno, pois hai algunha inconcreción que nos fai que non podamos apoiar 100% a moción. Vou ser moi breve. A Real Academia Galega define único ou única primeiro como que é un só ou como segunda acepción que non ten igual. E aquí nesta casa temos un plan único. Se empezamos a propoñer distintos plans, pois vai deixar de ser evidentemente o plan único, que para isto está, para este tipo de cousas, para que os concellos poidan financiar os seus servizos municipais, entre eles pois o de desbroce. Nada lles impide aos concellos, evidentemente, introducir este servizo como un dos servizos que se poidan financiar a través do plan único. Só darlles unha idea. Se a Deputación pon 125 millóns de euros no plan único para 93 concellos e a Xunta de Galiza, segundo os orzamentos da Xunta de 2025, pon 168 millóns de euros para 313 concellos, pois teño unha idea. Poden pedirlle á Xunta de Galiza que aumente o financiamento aos concellos, o financiamento local, e entón aí xa os concellos poden ir moito máis desfogados, meter o desbroce onde queiran e ter fondos suficientes para xestionar todo con moita máis folgura. Nada máis pola nosa parte, imos votar evidentemente en contra. Pois desde o BNG imos votar a favor. Efectivamente, isto é unha realidade, é un problema hoxe en día palpável e contrastável e, ademais, que está retrasando obras da Deputación e que desde logo o que están a facer é intentar relear ata o último céntimo a Deputación despois de ter un orzamento xa pechado que queren incumprir, e a verdade é que non se pode consentir e desde logo hai que regular da maneira que sexa oportuna estas situacións que non se poidan dar no futuro, porque é un problema efectivamente para a cidadanía, un problema para as administracións, pero desde logo tamén é resultado efectivamente da privatización de sectores que son fundamentais, como da telefonía ou a electricidade. O que non entendemos é que o Partido Popular borre a Xunta de Galiza na súa emenda, como se a Xunta de Galiza non tivese regulado no seu Estatuto de Autonomía precisamente que a Comunidade Autónoma ten competencias en media e baixa tensión nesas instalacións.
e, desde logo, tamén ten competencias en materia de industria e, se, polo tanto, unha empresa de telecomunicacións ou unha empresa de electricidade está, digamos, tendo un comportamento inadecuado e está impedindo que prospere e que se poña en marcha unha obra pública, desde logo tamén terá competencia para sancionar, non? Iso, claro, se quere exercer as súas competencias, que aí debe ser onde está o punto, que vostedes non queren exercer as súas competencias en materia de industria ou en materia de como digo, de baixa e media tensión, e as competencias tamén nesas instalacións, non? Polo tanto, nos moi de acordo coa moción e imos votar a favor, polo tanto. Grazas, pois desde o BNG imos votar a favor desta moción que ven poñer en riba da mesa un auténtico problema social que estamos vivindo hoxe en día, que é o problema de acceso a unha vivenda. A realidade é que, efectivamente, nesta provincia, ademais, temos dous concellos nos que se está sufrindo especialmente esta circunstancia, A Coruña e Santiago de Compostela. Ambos concellos, ademais, están traballando na solicitude de declaración de zona tensionada para poder topar, de alguma maneira, regular os prezos do aluguer. Na Coruña, como resultado dunha exixencia que está a poñer en riba da mesa, ademais, o Bloque Nacionalista Galego, en Santiago de Compostela, co Bloque Nacionalista Galego no goberno. A realidade é que hai que facer algo para solucionar o problema de acceso á vivenda, porque a realidade é que Galiza está acadando cada mes novos fitos históricos en prezo do aluguer, en prezo tamén de venda, e isto, pois, evidentemente, o resultado que ten é que moita xente non pode acceder a unha vivenda, non? Hai que recordar que A Coruña é a cidade galega onde é máis caro alugar. E iso, pois, evidentemente, é un problema, non? É un problema, ademais, porque o que temos diante é un Partido Popular na Xunta de Galiza que está poñendo paus nas rodas ás declaracións de zona tensionada. Aquí na cidade da Coruña temos un exemplo clarísimo. Empezou dicindo con que non hai a declarar porque non estaban de acordo coa lei estatal de vivenda. Pasou o tempo, o Concello elaborou toda a documentación que lle exixiu a Xunta de Galiza, porque hai que dicir que a Xunta de Galiza se inventou, despois da aprobación da Lei de Vivenda, unhas circunstancias especiais, puxo requisitos especiais para poder activar esta medida da declaración de zona tensionada. O Concello da Coruña cumpriu, enviou esa solicitude e cal é a resposta que ten o Concello da Coruña a isto? Pois nada, unha falta de lealdade institucional absoluta, porque a Xunta de Galiza o que fai é filtrar a comunicación aos medios de comunicación, valga a redundancia, e notifica ao Concello da Coruña a última hora da mañá. É unha absoluta falta de respeto institucional e é unha maneira de poñer paus nas rodas a esta declaración, non? Nos o que entendemos desde o BNG é que o Partido Popular non quere poñer solución ao problema da vivenda, pero non é que non queira agora coa Lei de Vivenda na man, é que non quere desde 2009, desde que volveron a acceder á Xunta de Galiza, non queren solventar o problema da vivenda e non queren facer políticas públicas de vivenda. Os datos están aí. Hai un recorte acumulado desde 2009 a 2024 de 1.800 millóns de euros nas políticas de vivenda. E iso é porque creen que non hai nada que facer, que aquí cada un que se arregle. Esa é a súa política de vivenda. Cada quen que se arregle. Es el mercado, amigos, que dicía Rato. Esa é a súa política de vivenda. E, ademais, é que as cousas que van sacando, así como se foran coellos da chisteira, teñen un resultado pésimo, porque tamén sacaron da chisteira un programa, o programa Rexurbe, que ten como resultado 0 vivendas postas no mercado do aluguer. Mire, están inventándose agora os minipisos para persoas menores de 36 anos. Están sacándose da chisteira unha medida que eu creo que é estrela
estrela para que a xente poida acceder a unha vivenda, que é subirlle un 40% o prezo da vivenda de protección oficial nun ano. Un 40% nun ano. Así, eu creo que é a mellor maneira, desde logo, que a xente poida acceder a unha vivenda. Non están facendo vostedes absolutamente nada. E tamén hai que dicir que o Goberno do Estado no seu día, en campaña electoral, dixo que ia poñer os terreos de defensa para construir vivenda pública, que ia poñer tamén os pisos da Sareb a disposición para poñelos no mercado do aluguer e, de momento, desas promesas nada temos, non? É certo que non está ben en política dicir que a problemas complexos para problemas complexos haxa solucións simples. Pero se hai un segredo, se as capitais europeas que non están sufrindo este problema teñen un segredo, é a vivenda pública, en propiedade das administracións públicas. É dicir, que haxa un maior parque de vivenda pública. Ese é o único segredo que hai, non? E a realidade é que o Estado español, gobernado en distintos momentos por Partido Popular e Partido Socialista, está á cola de Europa en peso de vivenda pública a respecto de todo o parque construído. E a realidade particular de Galiza é que está á cola do Estado. E está a cola do Estado por ese recorte acumulado desde 2009 a 2024 de 1.800 millóns de euros, porque vostedes paralizaron a construción de vivenda pública en Galiza. E como resultado diso, pois temos a situación actual. E o que compre, pois evidentemente, tomar medidas para revertela. A primeira medida e o máis importante é darse conta de que existe o problema. E a verdade é que a Xunta de Galiza e en particular o señor Rueda até 2023, así a piques de empezar xa toda a campaña, pois xustificaba que non impulsaran políticas de vivenda porque non detectaran o problema. Claro, e entón, como non detectaran o problema, pois, evidentemente, non podían poñerlle solución. E agora que a detectaron, tampouco que lle estean poñendo moita solución. Xa dixen a suba do 40% do prezo na vivenda de protección oficial ou os minipisos ou algunhas axudas ao aluguer que non fan máis que inflar os prezos do aluguer. O que hai que facer é construir vivenda pública, o que hai que facer é rehabilitar as vivendas existentes para que se poñan no mercado do aluguer e o que hai que facer é respectar as solicitudes de declaración de zona tensionada dos concellos e, se cumpren todos os requisitos que marca a lei, declaralas e empezar a traballar para que se poidan regular e topar os prezos do aluguer, porque o certo é que a xente ten absolutamente condicionada o seu proxecto de vida a ter ou non un lugar onde vivir, algo bastante lóxico. E hoxe en día é moi complicado atopar un lugar onde vivir. E non é só a mocidade. Somos as mulleres que temos os salarios máis baixos e temos as situacións laborais máis precarizadas, son as persoas xa dunha idade que teñen condicións laborais máis precarias, son as mulleres que se queren separar e non atopan un piso que pagar elas soas. É dicir, este xa é un problema absolutamente transversal ao que lle hai que dar solución e hai que darlle solución de maneira urxente. As medidas que se recollen na moción son algunhas das que se poden implementar, pero desde logo hai moitas máis que hai moito máis que facer e hai moito que facer tamén en desenvolvemento das competencias que ten a Xunta de Galiza en materia de vivenda. Nada máis. Pero sabes quen se pode poñer encarnado? Pódese poñer encarnado o Partido Popular, porque vostede agora se estaba dando golpes no peito para ver se entendíamos de onde viña o problema da vivenda aquí, non? No Estado español e en Galiza. Mire, eu non sei se lle soa un nome e unha época que son os anos 90 e é o señor José María Aznar que é quen executa a liberación do solo. Mire, eu non sei se lle soa unha época na que, froito desa liberalización do solo, resulta que os bancos se meten a inmobiliarias.
Non sei se lle soa esa época. E que se poñen a financiar construción e que se poñen a dar hipotecas a todo Dios como se todo o mundo puidese pagar unha hipoteca. Non sei se lle soa unha quebra económica global froito da quebra de Lehman Brothers en 2008, que como resultado ten a expulsión da propiedade da vivenda á clase media baixa, que xa non pode comprar vivenda, que ten que marchar das vivendas mesmo que empezara a comprar e que se lle expulsa o mercado do aluguer. Todo isto ven como resultado da liberación do solo que executa o goberno de José María Aznar. Non sei se iso os pon a vostedes encarnados ou non. Pero vostede aquí dixo que se construía máis, que ia ser máis barato. Que pasou coa liberación do solo? Acaso non se construiu? Construíuse, vamos, unha auténtica barbaridade. E como resultado desa construción non baixaron os prezos. Houve unha burbulla inmobiliaria. Queren vostedes que se repita a burbulla inmobiliaria? Creen vostedes que a receita dos anos 90 dos gobernos de José María Aznar tivo como resultado un escenario na propiedade da vivenda ideal? Eu creo que non, Eu creo que non. Construir máis non significa que vai a baixar o prezo da vivenda. Para nada. Iso non está demostrado en ningún sitio. E vostedes está, ademais, contradicindo, porque está dicindo que hai 350.000 vivendas baleiras en Galiza. Pois daquela non haberá que construir máis. Haberá que facer algo con esa vivenda baleira. Que están facendo vostedes con esa vivenda baleira desde a Xunta de Galiza? O Rexurbe é un auténtico fracaso. E digo eu que fun ver os expedientes do Rexurbe no Concello da Coruña. Para un levan 6 meses coa licenza concedida e aínda non pagaron a taxa da licenza. E para outro, levan con el comprado máis de 3 anos e non pediron nin siquiera licenza para rehabilitar na Cidade Vella. Ese é o resultado do seu Rexurbe. E outra cousa, está dicindo vostede que a xente se declara vulnerable. Pero mire, eu non me podo declarar vulnerable e non pagar un aluguer así pola cara, Hai que ter un pouco de rigor, que vostede foi concelleiro de Servizos Sociais. Para que unha persoa sexa declarada vulnerable, ten que declarala os servizos sociais e ten que declarar un técnico. Non se declara un a sí mismo vulnerable, chama o caseiro e lle dice é que son vulnerable, non che vou pagar o aluguer. Iso non funciona así. Está moi mal que un político difunda bulos, porque iso é un auténtico bulo. E está moi feo, señor Lorenzo, que sabe que lle teño cariño, está moi mal iso. Como está moi mal difundir que aquí o problema é da ocupación. Cantas chamadas tivo o teléfono antiocupación da Xunta de Galiza? Que son datos públicos, que son datos públicos. Un 3% das chamadas que recibiu ese teléfono eran por problemas de ocupación. O problema non é a ocupación, o problema son os abusos que se producen para acceder a un aluguer. O problema é que non hai vivenda pública de propiedade das administracións, que xa o dixen, que estean a disposición da xente que quere vivir, simplemente vivir, que nada máis que se pide iso. Así que eu creo que menos difundir bulos, máis atender á historia e o que nos di a historia despois da liberación do solo e mirar hacia diante e ver que se pode facer para mellorar a situación. E a melloría da situación pasa porque haxa un maior parque de vivendas públicas. E para iso hai que construir e hai que rehabilitar. E a competencia diso é da Xunta de Galiza, nada máis.